o Taboada Club de Fútbol acadou o resultado da xornada despois de impoñerse por 2 a 0 o terceiro clasificado, o Boiro. Os de Emilio tiñen en fronte un dos mellores equipos da competición e iso notouse xa que non foi unha vitoria doada. Os goles tamén se fixeron esperar e chegaron no minuto 70 por parte de Ríos e no 75 pecharía o marcador Marcos. Demos a sorpresa, por decirlo de algún modo, porque bueno, viña un equipo dos de, dos de arriba na taboa, E, eh, eh, bueno, conseguimos sair dunha xeira negativa de tres derrotas consecutivas, aparte con resultados pois, pues, bastante bueno, pois bastante o sea, goleadas en contra alguna incluso, e eh, bueno, pois, pues, eh, fomos capaces de ganar ya o que viña de segundo ou terceiro clasificado, que bueno, que nos permite sumar tres puntos importantes, e, eh, eh, eso, é sair desa de dinámica un pouco mala que levábamos. O Taboada tivo que empregarse a fondo xa que en fronte tiña un dos grandes. Bueno, foi un partido moi igualado, eles quizáis dispuxeron máis da, da posesión, porque era un equipo que, ou é un equipo que, que move moi ben a pelota, que ten xogadores de moita calidade, sobre todo de medio campo hacia arriba. E nos, bueno, pois, nos, a verdad, unha boa parte do partido, pois estivemos eh, metidiños atrás, eh, cando roubábamos ainda as contras, pero bueno, tampouco sin, sin sufrir eh, demasiado, demasiado peligro. Si non tiñamos a posesión e tal, pero bueno, eh, sen, eles tampouco crearon moitas oportunidades demasiado claras. Unha vitoria que vale máis cos tres puntos. É máis contra un rival pois do que é o chamado a todo, é o máximo candidato ao ascenso. É bueno, é o que distí, non? É, eh, permítenos eh, os catro equipos que iban por debaixo, nosa na tábua non conseguiron vencer ningún deles, co cal aumentamos a diferencia respecto a eses equipos e seguimos, é eh, bueno, recortamos, eh, recortamos a diferencia de puntos que teñamos cos que iban, con varios dos que iban por arriba. Entonces pois, a verdade que a xornada foi boa para os nosos intereses. Bueno, tábua destronou eh, categoría, pero non se está dando nada mal, non? Home, eh, na casa, na Medela, pois, eh, a é eh, quitando aí un día que tivemos, bueno, pois un día ciago malo de todo, que saímos goleados, pois na casa competimos contra todos, eh, fora está nos costando un pouquinho máis, fora de momento só levamos un punto, pero, bueno, temos que seguir retraballando porque se seguimos traballando como hasta ahora, pois tamén chegarán os resultados fora da casa e poderemos optar a, a salvar a categoría que é o único objetivo que hai. Polo de agora van saindo ben as cousas e os de Emilio soben ata o 15º posto afastándose máis de tres puntos do seu seguinte rival.